Entón, agora sí que podemos escoitar un anaco do acceso de narrativa de Santiago Casal Quintáns, de Oleiros, a Coruña, que leerá no seu nome a súa filla Irene Casal. Boas tardes. Eu, se cabe, estou ainda máis nerviosa. Pedirlles disculpas porque o meu pai non pode estar aquí. Me encantaría con todos vostedes. Dou lectura do párrafo. Seguindo os preceptos de Honorato de Balzac, empecé a levar unha vida metódica, pautada, sen concesións, expresións dos sentidos arrebatados pola idea tentadora do carpe diem. Todo o capital do que dispuña eran 3.800 euros na conta corrente e 2.000 máis investidos en accións, de modo que debía ser áxil construindo fórmulas para cadar o éxito. Almorzo de 8 a 9, con lectura da prensa Salmón Online. Ás 9:30 facer e desfacer posicións na miña carteira de valores a través dun seguimento dunha hora do IBEX 35 e a partir das 10 escribir durante 3 horas e media. Despois cociñaría o pote do día, baseado nas lentellas, na fabada ou no arroz, reservando para as noites 2 costeletas de agulla de porco grellada ou carcasas de pita, despois de facer sopa con elas para toda a semana. Logo de comer, coa presenza dun tinto de Tetrabric para mellor metabolizar a monotonía da carta, non perdoaba unha sesta dunha hora, reparadora, na que chegaba a ler unha páxina do meu libro de cabeceira antes de caer rendido irresmisiblemente. Era difícil que antes das 6 sentara en condicións de parir algo decente e para entón xa a fame nerviosa asoma de novo. Para enganar o corpo, sen afectar sensiblemente a economía, botaba man de cacahuetes a granel e outro vaso de Valdepeñas a media tarde. A partir de aí, as palabras parecían fluir ordenadas e agudas, como escritas por unha persoa allea a min, que tivese a capacidade de observación e o xuizo crítico que a miña mente, asediada pola autocensura, non ousaba utilizar. A miúdo sorprendíame rindo a gargalladas e outras co corazón encollido por sentimentos intensos, pola evocación de escenas ou situacións que, ao pasalas ao papel, eu sentía como vividas en primeira persoa no outro tempo.